we want retribution. Oh yeah, we want retribution. Oh yeah, we want retribution. Yeah, we ran out of patience. Boil up with a cold hard hatred. I can feel the vibration. Feet in the streets, it's a new sensation. I wanna break faces on the pavement. I wanna make greatness look complacent. Adrenaline awakened, I can taste it. We can make an impact, grab and then take it.
up, really gonna rise with the sun. Step 2, get some good, some food in you. Step 3, think real hard about what you wanna be. Step 4, everybody just do your thing. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Yo, set your affirmations, aspirations. I got shit to do, the aftermath of preparation. Good food, good mood, blood in circulation. One step at a time, yeah, that's how you make it. Set a goal you control and the steps you take them. I try to pick one thought, have some concentration. And if I make a mistake, it's called education. I try to do this every day, call it replication. Wake up, today's gonna be a good day. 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 So life ain't easy, yo, I think there's a reason though. Ups and downs, just like every different season, yo. Sometimes I'm high, other times I'm barely breathing, though. I always gotta fight and hide from the demons, yo. Negative thoughts are poison, they rot. Head full of flies, so here come the clouds. They'll never stop unless I can swap all the bad for the good in my head when I'm lost. Yeah, so I'ma fake it till I make it. Positive thoughts are overtaken, I got patience. One day at a time is how you operate a cadence. A flow, you grow, you show yourself a foundation. Stay away from all the shit that causes temptation. I know that I like to do it cause it's sensation. I live my life in my head like a narration. Don't expect greatness, do my best, man, I'll take it. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Wake up, really gonna rise with the sun. Step 2, get some good, some food in you. Step 3, think real hard about what you wanna be. Step 4, everybody just do your thing.
Moi boas tardes, benvidos ao canal de YouTube da Federación Galega de Balonmán para vivir a emoción da Final Four. Desta vez, esta fin de semana, seguimos coa Final Four da categoría infantil. Vivimos durante a mañán a parte masculina, toca agora a parte feminina con esta primeira semifinal que vai a enfrontar ao Tecnosact Balonmán Cangas co Balonmán Porriño. E teño aquí a meu carón para axudarme nesta retransmisión hoxe a Miki, axudante nos adestramentos, nos banquillos do Balonmán Culleredo. Que tal, Miki? Hola, boas tardes, Alberto. Moi ben, aquí estamos pola tarde intentando, iniciarse un pouquiño neste mundo e botar unha man de cara a esta primeira semifinal. Xa verás como ao final non é o león tan fiero como pintan, Seguro que te vas a divertir tanto como nos divertimos nos facendo isto, e sobre todo tratando de levar esa emoción do balonmán no 40x20 a cada un dos monitores que nos siguen, non? Tanto nos dispositivos móviles, nas televisións na casa. Ao final tratamos de sempre, de levar esa emoción para a xente que está un pouquiño máis lonxe, que non se pode chegar hoxe aquí a Tarrío, un pabellón en Tarrío que hoxe a mañán estuvo moi ateigado de xente. Sí, a verdade é que houve pola mañá unha afluencia moi grande. Estaba sobre todo tanto na primeira semifinal como na segunda, ambas gradas ateigadas de xente, con un montón de afección dos 4 equipos participantes, tanto de Culleredo, de Bueu, Cisne como de Línea 21. Viuse un ambiente moi bo. Esperemos que esta tarde sí que igual, ao ser de equipos do sur, é máis complicado que se desplace un número tan grande de xente, pero de momento a verdade é que parece que vai haber un bo ambiente, que vai ser un partido moi entretido. Sí, vais enchendo de cor as gradas, esa cor vermella característica do Balonmán Porriño. Miramos por outra parte esa mini marea que sempre acompaña a todos os equipos do Balonmán Cangas, que tamén está facendo acto de presencia, ainda que iso que diste, a distancia de máis de 100 km para máis de 140 km para outro equipo, que non vai a ser seguramente sinónimo de que ninguén se... Sí, non é sinxelo facer ese desplazamento. Polo menos agora non chove, porque a mañán, mentre eu viña para aquí, caeu o que non estaba escrito. Sí, a verdade é que o día parece que vai a mellor, que o tempo mellora, porque non me quero imaginar facer este desplazamento con ese mal tempo que había pola mañán. Tiña que ser horrible para subir. Sí, a verdade é que sí, pero bueno, al final o que nos gusta o balonmán, tratamos de sufrir as adversidades e de superalas e seguir adiante. É a realidade que temos no balonmán galego, esos desplazamentos que temos que facer prácticamente cada 2-3 fins de semana, que a quen lle gusta temos que admitir que non nos custa tanto, vámoslo de outra forma, que igual cando empezas en isto se che fai un pouco tedioso, pero unha vez estás metido, faz o que che gusta, os desplazamentos estás se fan divertidos. Pois temos xa no centro da pista a Cati coas adestradoras de un e de outro equipo. Cati, boa tarde. Hola, boa tarde a todos. ¿Estamos ben de sonido? Sí, nos escoitamos na línea interna, en casa creo que tamén te escoitan. Non se te escoita xa na megafonía, pero estamos igual. Perfecto, xa me escoitan todos por aquí tamén, Alberto. Ahora sí. Benvidos todos a esta tarde de balonmán que iniciamos agora coa primeira semifinal infantil feminina. Estou aquí con Laura Madaleno e Inés Hernández, adestradoras dos equipos de Tecnosact Cangas e Balonmán Porriño, que se enfrontarán agora. Inés, contanos, chegades dunha eliminatoria fronte ao Bueu bastante intensa e in extremis. Contanos, como está o equipo? La verdad que fue un partido súper igualado y nada, llegamos justo en los últimos segundos y nada, al final se decantó de nuestro lado, las niñas súper contentas y los padres sobre todo también súper ilusionados. Laura, a ti, pola túa parte, contas con un equipo bastante novo, porque contas con moitas xogadoras de primeiro ano. Contanos como é esta experiencia de chegar a unha Final Four con un equipo tan sueltiño. Ao final, dende o principio de temporada, non fixemos ninguna diferencia entre as rapazas polo tema das idades. Levan entrenando xuntas dende o primeiro día e ao final é como se fosen todas iguais. Bueno, tamén queríamos recordarlle a todos os espectadores que os vosos enfrentamentos durante a tempada foron bastante igualados. Un enfrentamento caeu dun lado, outro do outro. Inés, como enfrontamos este partido? Que esperamos de?
Nada, o sea, considero que va a ser un partido súper igualado, como tú dices, y que gane el mejor y que, por supuesto, que ojalá que jueguen como ya saben. Laura, ti que esperas deste partido? Contanos un pouco. Vai a ser un partido xusto, bonito seguro, eso sí. Pero bueno, que gañe mellor, eso sempre. Bueno, pois non podemos rematar mellor. Que gañe mellor, un partido precioso e nada, a disfrutar do balonmán. Moita sorte, chicas. Pois aí estaban as verbas da ambas as dúas adestradoras. Recordamos como rematou a clasificación. O Tecnosat Balonmán Cangas conseguiu o cuarto posto. Recordamos que hai 4 billetes este ano na categoría infantil femenino aquí en Galicia para que vir a ese campeonato de España. E o cuarto billete pois en xogo nesta Final Four. Pois as xogadoras preparadas para iniciar ese desfile das diferentes alineacións. Benvidos e benvidas todos de novo esta tarde de balonmán. A primeira semifinal desta Final Four infantil femenina enfrontará os equipos Tecnosat Balonmán Cangas e Balonmano Porriño. Comenzamos con la alineación de equipo visitante Balonmano Porriño. Con número 3 forman Carol Fernández, 7 Lisbeth Cuitián, 19 Lorena Martínez, 20 Noa Montero, 22 Candela Domínguez, 27 Daniela Rodríguez, 29 Julia Maceira, 36 Lía Román, 44 Olaya Santos, 49 Noa Álvarez, 51 Xiana Ferreira, 58 Irene Martínez, 65 Nagore Pichel, 71 Aroa Nogueiras, 78 Daniela Fernández e 85 Lorena Sanz, adestradora Inés Hernández, ayudante adestrador Susana Conde, oficial Estefanía Puga. Por parte del equipo local Tecnosat Balonmán Cangas forman número 1 Daniela Gómez, 2 Claudia Cruz, 5 Inés Chapela, 6 Erika Jiménez, 7 Lola Fernández, 8 Nayara Santos, 10 Elena Barreiro, 12 Nerea Marcos, 14 Aitana Lorenzo, 18 Uxía Sotelo, 27 Sara Fernández, 33 Carla Melón, 34 Celia Jiménez, 36 Carla González e 88 Susana Soliño, adestradora Laura Madaleno, ayudante adestrador Carlos Menduiña, oficial Pedro Jiménez. Árbitros de este encontro André Pena e Sergio Murillo, anotador e cronometrador Sara Camayo e Nerea López, delegado operativo Alberto Rodríguez. Moita sorte a disfrutar deste partido. Pois quedan xa presentadas ambas as dúas formacións. Xogará a esquerda das imaxes e defenderá o Balonmán Cangas, atacará o Balonmán Porriño vestido do seu habitual vermello. Atacará a dereita das imaxes o equipo que viste de azul, o Balonmán Cangas, e como sempre esa mini marea xa facéndose sentir alá por onde van. Así da gusto esa sentirse sempre arropado, vayas onde vayas, porque ao final nin visitante nin local. En local fan festa, van de visitante, siguen facendo festa. A verdade é que posiblemente das mellores afeccións de toda Galicia, unha afección que sempre está aí para os seus, sexa onde sexa, os kilómetros que asa, sempre están apoiados ao Balonmán Cangas. E sempre están, da igual que sexa o equipo de categoría de Asobal ou de Nacional ou de Primeira Autonómica ou que sexa incluso nas categorías base. Eu recordo ano pasado a Final Four que se disputou aquí, se non me trabuco, creo que tamén era de infantiles. Sí, exactamente. Bueno, pois ainda había equipos, había xente que viña de Santander do sector nacional para animar aquí. Aproveitando que o Valladolid, o Pisuerga pasaba por Valladolid, pois dixeron, bueno, pois desviámonos un pouquiño da A6 e paramos a mirar o partido. Bueno, pois bueno, xente que é así. O balonmán é así, o que levamos na sangue non perdemos, non o perdemos. Pois todo preparado xa no 40/20 do pabellón de Tarrío para vivir o que vai a ser seguramente unha moi emocionante eliminatoria para conseguir o pase para esa final de mañán
Recordamos, Tecnosat Balonmán Cangas, Balonmán Porriño. Actúa como locatario no marcador o Tecnosat Balonmán Cangas, que estaremos dispuestos para defender nunha defensa 5-1. Xa todo preparado. Bueno, esa posesión iniciando o Balonmán Porriño, que como decíamos antes, séptima clasificada desa Liga Ouro, que tivo que superar unha eliminatoria coa campeona da Liga Plata, o área de servicio La Pamán Bueu Atlético, unha eliminatoria que se decidiu a tempo parado e con un penalti que conseguiu converter o Balonmán Porriño. Pues aí estaba buscando de novo o Balonmán Porriño seu primeiro gol neste seu primeiro ataque. Aí vai Lisbeth. Primeiro erro aí do Balonmán Porriño, a primeira perda de balón. Vai a poñerse a balón en movimento Balonmán Cangas. Dicías, Miki. Vemos que plantesa o Porriño tamén unha defensa 5-1, dous equipos plantexando un mesmo sistema defensivo, algo que veñen traballando pues toda a tempada, todos os enfrontamentos que sabimos tanto entre elas como contra outros equipos plantexando este mismo sistema, teñen moi traballado, a verdade. Este lanzamento conseguindo o primeiro gol. Inés Chapela en ese extremo esquerdo. Ben xogado agora por parte do Balonmán Cangas, que gana unha acción clara no extremo. Vamos a ver que quere plantexar o Porriño. Atacando o equipo da Louriña. Escapa o balón, queda o balón aí a Noa Montero. Atacando cara ao lado dereito Lisbeth. Balón cara a esquina, escapou o balón. A xogadora do Balonmán Porriño. Vai a atacar novamente el Club de Balonmán Cangas. Vemos os dous equipos plantexando as mesmas situacións, buscando esa transformación, esa situación de 2 contra 2 que lle sacan ahora crédito ao Balonmán Cangas con estes 7 metros. Sí, ben sacado ese ataque do Balonmán Cangas. Se disponse ao lanzamento Carla. Primeiro amago de Carla e o balón por enriba do arco. Erro aí nese lanzamento de Carla González. Vai a iniciar un novo ataque o Balonmán Porriño, formando en esa primeira línea con Daniela Fernández, Noa Montero no centro, no lado dereito con Lisbeth. Atacando aí Noa, buscaba ese 2-2 coa súa pivote con Lorena Martínez. Atacando de novo, buscando de cara ao extremo. Ven o lanzamento, non atopa o arco aí. Ese lanzamento de Xiana. Pon o balón en movimento a porteira do Tecnosat Balonmán Cangas para iniciar un novo ataque posicional. Carla dentro do centro, desde a súa extremo dereito. Buscaba, vai pasos. Pasos agora. Sí. Mamagua. Pasos aí de Claudia. Saca agora Noa. Tiña transformado Daniela. Sí, Xiana atravesa Noa novamente aí. Outro novo erro no lanzamento para o Balonmán Porriño. Nova parada aí de Itana. Ven esa transición e o gol de Soliño. O gol de Susana Soliño para poñer o 2-0 no electrónico. Nos camiños ao minuto 4. O 2 arriba o Tecnosat Balonmán Cangas. Noa ordenando o seu equipo dende a central de mandos. Aí vai Daniela, escurrese o balón, pero incurriu en falta nesa defensa aí Claudia Cruz. Vai Daniela novamente, que ven buscada esa situación. Ben ganada para o extremo agora. Erro novamente de Xiana. Sí, un pouquiño pues igual nerviosas, non? Estes primeiros minutos do partido, esta primeira semifinal que te está xogando unha praza nun intersector nacional.
Pois ao final son 4 erros de lanzamento, pero boa situación por parte do Balonmán Porriño, verdad. Ahí ven atacando de nuevo Balonmán Cangas. Está recibiendo Nerea, que hay quien tenga balón, busca ahí o balón a Nayara no extremo dereito. Buscaba nuevamente ahí Carla, habilitar a Claudia, pero E Percerro ven a Ainoa, ven a Suda para cerrar ese espazo á espalda. E ataca agora Cangas, busca trasladar a bola. Juan agora con 2 pivotes. el aviso de pasivo, esa penetración que buscaba ahí Carla. Aviso de pasivo, está indicando yo colegiado xa o número de pases que lle quedan. As xogadoras de Balonmán Cangas que vai a ter que buscar un lanzamento xa. Vai Claudia, non? Vai haber pasivo. Sí, pasivo. Xa se lle remataran as opcións de pase. Les queda yo balón a Balonmán Porriño. Ahí está Daniela nuevamente xogando con Noa Montero, habilitando a súa pivote, a Lorena. Ven Daniela en bote, cambiando o ritmo do partido. Lisbeth habilitando a súa compañeira. Ven Noa Montero nuevamente, buscaba esa línea de pase con Daniela, pero ven esa man Ben cerrado agora. da defensa do equipo do Morrazo. Vai Aí Lisbeth, nuevamente. 1 contra 1, Bien fuerte ahí Lisbeth. golpe franco para Porriño. A ver se son quen de abrir un poquinho, de abrir o marcador, sacarse ese. Que ven esa finta de Ahí. brazo de Daniela. Ahora Daniela. Maravilloso gol de Daniela para inaugurar o marcador do Balonmán Porriño. E perda do Balonmán Cangas, que aproveita Noa, xogando xa con Daniela, que suba a máxima velocidade. Daniela, Gol, qué gol, velocidad de Daniela. E que potencia o lanzamento desta xogadora. Poniendo as tábuas no marcador. Cando fai pouco menos dun minuto estaban 2 abaixo. 2-2. Carla ordenando nuevamente outro ataque. Nerea no lado esquerdo, buscando un pase, habilitándose cara a Claudia. Ven Carla con espacio, a penetración de Carla, peta o balón no pau. 7 metros, nesa axuda que chega tarde, lateralizada. Era balón para poñer o 3-2. Vamos a ver agora si consigue o lanzamento gol Nerea. Nerea no lanzamento gol de Nerea. Ahora sí, O anterior penalti foi marrado, pero desta vez si conseguiron leválo a caixa. 3-2. A iniciar un novo ataque, son ataques estáticos moi lentos, pero moi traballados sobre todo. Y sacando ahí a Lorena Martínez. Lisbeth nuevamente buscándose 1 contra 1. Ven parada nuevamente por Carla. Ven Lisbeth otra vez. Ven otra vez otra parada de defensa. Insistiendo, pasos. pases agora. O balón para Balonmán Cangas. Ahí recibiendo xa Carla con Nerea. Buscando esa penetración Nerea, habilitándose ahora y escapó el balón a Carla. Esa Daniela. Ven Daniela otra Que vez. potencia, moi ben agora. Esa perda do Balonmán Cangas, o Balonmán Porriño que non se frena, aproveita. Pon un novo gol, que empata o partido, 3-3. Pois Daniela canalizando todo o seu de ataque do seu equipo. Ven Carla, buscaba ya Claudia, ven esas mans da defensa de Porriño, dificultando esa fluidez. Claudia queriendo sacar o balón. Nerea dende o lado esquerdo, ven buscado ese 2-2, forzando outra vez outro penalti. Sí, sai ben a cara ao seu punto débil, acaba forzando ese 7 metros. Veremos se pode anotalo e volver a poñerse por riba o Balonmán Cangas. Ahí está Nerea, ven conseguido outra vez ese gol, o segundo penalti que consigue transformar Nerea Marcos. 2-2. Sí, señor, 4-3. Ahí iniciaron un nuevo ataque estático. O equipo adestrado por Inés Fernández. Ven Noa Montero, sacando a Lorena.
Daniela, cambiando ritmo Daniela, que ve engañada situación cara al lado exterior. E outra vez Xiana, que se topa co Pau por terceira vez. Pois Nesa subida de balón, perde o balón Balomán Cangas, pero chega Daniela e o erro. O erro de Daniela esta noticia, porque os anteriores foran conseguidos en contra. E desta vez Marrouno, dicía, esa puntería de Xiana leva os 3 lanzamentos o Pau, pero indicando que por aí están conseguindo moitas superioridades sobre Balomán Porriño. Aí buscaba aí a lanzamento Inés, pero acertou moi ben ahora Noa, moi ben Noa agora. Noa nesa acción na portería do Balomán Porriño. Sigue sin cambios o equipo en ataque do Balomán Porriño. Daniela indicando, 2 dedos arriba na man esquerda, indicando allá pivote onde se ten que colocar. Vai Daniela en bote, sea permuta de posto. Daniela para Noa, cambiando de dirección Noa, buscando cara ao exterior Daniela. Que ven o cambio de Daniela en bote, vai a sacar 7 metros polo o colexiado, ese contacto no aire por parte de Claudia. Sí, moi ben agora por parte de Daniela, que fai ese cambio de dirección e de ritmo con moita forza. Vai Noa, topouse tamén coa madeira. Vanse a 4 lanzamentos estrellados na madeira por parte do Balomán Porriño, unha mágoa. Poderíamos estar falando dun partido completamente diferente. Pois aí vai outro lanzamento e outra parada que consigue No Álvarez. A segunda parada da porteira de Porriño. E o erro no lanzamento de Inés Chapela. Atacando de novo o Balomán Porriño. Ven Daniela cambiando dirección, cambiando ritmo. Xiana outra vez. Agora sí. Agora sí. Celebra con rabia tras esos lanzamentos, 3-4 lanzamentos que tiña errado antes. Celebra agora con rabia, libera un pouquiño, non? Esa tensión que tiña esa acumulada tras os erros. Sí, liberouse ahora a boa de Xiana. Atacando Balomán Cangas, ben buscado ese bote de Nerea por parte da defensa do Balomán Porriño. Poniendo el balón en movimiento Soliño. Atacando nuevamente Nerea para Carla. Balón cara al lado derecho para Claudia. Carla nuevamente. Claudia buscando esa penetración. Y Sou, ainda que se topou coa porteira. Pero invasión de área aí de Claudia nesa penetración. Veremos agora se Porriño capaz de porse por riba. Sería a primeira vez que se pon por riba no marcador en este encontro, que se poría un encontro un pouquiño de cara. Pois aí esa permuta, vai Daniela poñendo a directa. Daniela novamente, o golazo de Daniela Fernández. 4 dos 5 goles do Balomán Porriño levan a firma de Daniela. El movimento xa no equipo de Laura Madaleno. En salta a pista ahora é Celia nese centro. En salta xa Uxía tamén no lateral esquerdo. Ben Celia buscando desequilibrio, recibiendo Uxía. Balón cara ao extremo. Uxía nuevamente buscando espacio. Ben atacado aí o bote por parte da defensa do Porriño. Balón en movimento, vai Celia. Uxía penetrando, escapoulle o balón. Estaba engatillando, pero escapoulle o balón. Iniciando novo ataque. Está Inés con Uxía y aviso de pasivo. Uxía en bote, levántase, habilitando ahí a línea. Ben defendido ahí Lorena Martínez a pivote do Cangas. Y aviso de pasivo. Ben Uxía, levántase Uxía, parada de Noa. Cuarta parada da porteira de Porriño. O partido, como se esperaba, apretado, tal y como indicaban tamén as dúas adestradoras, que iba a ser un partido apretado despois de todos eses enfrontamentos que tiveron.
Escapa sello balón a Daniela, que se viña preparando para iniciar o ataque. Daniela, ben defendido por Uxía, atacándolle ese bote tamén. Lorena poñendo balón en un momento. Daniela, balón para Noa. Noa que quere buscar esa penetración, ben defendida aí pola xogadora do Cangas. Escapa o balón a Xiana, vai a ser balón para o Cangas. Iniciando novo ataque o Cangas. Hai máis movimentos, salta a pista Erika, ahora no extremo esquerdo de Cangas, se saltou no extremo dereito Sara Fernández. Sara, efectivamente. Non sei. O golpe que se levou a xogadora. Já vemos tendida no chan. Os 2 minutos que lle sinalaron a Lorena Martínez. Vemos aí a repetición, aí ese empurrón e despois esa mala caída que lle quedou en riba da rodilla. Non chegou a xirar esa rodilla. Sí, non o parece. Veremos a ver. É do que se está queixando da rodilla a xogadora de Cangas, porque iso, pensei que era un golpe de rodilla con rodilla nun primeiro momento, pero ahora vendo a repetición sí que se apreciou como nese empurrón ao caer de rodillas a rodilla esquerda neste caso parece que se lle quedou clavada no chan. Aí temos novamente a repetición desde outro ángulo e temos ese empurrón de Lorena e aí efectivamente como se lle queda rodilla atrás, a cadeira vai pero non lle acompaña a rodilla e esperemos que non sea nada, que se quede aí nun susto esa acción. Parece que se vai a ter que agora terá que retirarse. Sí. Aí mira, Laura levándose a súa pupila. As vaguas de dor. E tamén a cara de Lorena Martínez que marcha excluída, que tamén era un poema de dicir, que pasou? Sí. Aquí foi máis do que eu pensaba ou do que esperaba, vamos. Sí, non foi un golpe sen ningún tipo de intención, chega tarde ese contacto e ca mala sorte que lle queda a rodilla atrás. Carla Melón que salera no lado dereito, Celia no lado esquerdo, Uxía aí sacando petróleo entre 1 e 2, petando balón no longueiro con violencia. Pois ataca Balonmán Porriño, un ataque posicional, 4-5 no electrónico, un parcial de 0-2 no último parcial que lle fixo o Balonmán Porriño Cangas. Escapaba ese lle o balón a Lisbeth, vai a poñer o balón en movimento, acude Aroa para Lisbeth, intentando liberarlle o espacio a Daniela, que se tivo que ir ao extremo dereito despois desa defensa máis profunda por parte do Cangas. Recordamos que están prohibidas as defensas mixtas nesta categoría, pero non deixa de haber unha profundidade dese avanzado. Aí está Daniela buscando de novo ese cambio de ritmo. Ben Noa, balón cara a esquina, recibe Xiana e anticipouse aí Aitana. A súa segunda parada, o erro novamente no lanzamento de Xiana, que eleva 1 de 5. Uy, como quería anticiparse Daniela. E a piques de roubar aí Daniela. Acaban de sacar banda. Sí. Entre Daniela e Aroa, queda yo final o balón para o Balonmán Cangas. Vai Uxía, Celia, Carla. Uy, mal ese pase de Carla Melón cara a Celia. Uxía, non? Sí, que pasan ese balón que non dan domado. Ven o balón cara a Soliño. E o gol de Susana Soliño, a pivote do Cangas, segundo gol de Susana. Sí, e ao final van a recuperar agora a xogadora excluída o Balonmán Porriño, que remata esta superioridade con 1-0 en contra. A verdade
ao final non foi un bo parcial para Porriño, un parcial 1-0, nunha inferioridade neste momento, 5-5. Daniela Por tanto, defendido por Uxía aí. Todas esas cousiñas, eses micropartidos que miramos os adestradores tanto, non? Esas inferioridades, todo que sea rematar con empate ou con perder simplemente nun goles parciais son importantes de cara ao resultado final. Sacou Petróleo aí nesa penetración Daniela con un novo penalti. Vai ser Daniela quen se dirixe ao lanzamento e o gol de Daniela dende a línea dos 7 metros, o quinto gol para Daniela. Pois ataque para Balonmán Cangas, 5-6 no electrónico. Carla Melón do lado dereito, ven Sara a recibir, Carla buscando esa penetración, ven aí a defensa de Lisbeth. Sí, parece que cambia o Porriño, que plantea agora unha defensa 6-0, cambiando a 5-1 que tiñan antes. A penetración e remata en penalti. Boa penetración agora de Uxía. Uxía, que esa é a segunda penetración que falla aí de entre 1 e 2, e con esa envergadura saca Petróleo. Vai Uxía, lanzamento por enriba do arco novamente Uxía. Xa o lanzamento anterior na penetración foi selle alto e agora outra vez erra Uxía. Pois 5-6. Camiñamos xa polo minuto 19 deste primeiro tempo. Noa, balón, vai haber paso, sí. Quiso facer ese cambio de dirección Noa, pero anticipouse ben a defensa, forzoulle o erro. Ben Uxía, buscando cara fora, balón ao extremo e o balón que se vai por arriba nese lanzamento de Erika que non atopou o arco. Pois ocasión de novo para o Balonmán Porriño para poñerse 2 arriba no electrónico. E vamos a ver se quen de poñerse a 2 arriba, sacar unha pequena vantaxe de cara a ese descanso dentro de 5 minutiños. Sería moi positivo. Aí Tocou, non sei, desde a nosa posición parecía que tocara a porteira. Non sei se foi así ou non nese lanzamento de Candela, pero de por sí o erro de Candela e a posesión novamente para o Tecnosat Balón Cangas. Uxía con potencia, lanzamento abaixo, topase novamente coa madeira, pero vai haber golpe franco a prol do Balonmán Cangas. Celia, que ben lle anticipou o bote, pero dio colexiado que tiña o balón adaptado e incurriu no golpe franco. Carla Melón ofrecendo o espacio aí a defensa e Carla que vai, pero esa axuda de Candela interior que fai que teña unha nova opción de 7 metros o Balonmán Cangas. Vai Celia agora no lanzamento de Celia, o gol de Celia. Pois agora sí, 3 de 5 leva dende os 7 metros o Balonmán Cangas. E pon o 6-6 no electrónico. Menos de 4 minutos para chegar ao descanso. Daniela nesa finta non se atreve no lanzamento aí. Candela, Noa para Daniela na línea de 6 metros, o gol de Daniela. Daniela que non falla, que non falla un lanzamento. Nin falla nin renuncia, No, para nada, loita cada balón como se fose o último. Uxía como saliu cara ao punte débil, como se cambiou de man e conseguindo agora si o seu primeiro lanzamento. Sí, está a ser perigosa aí Uxía, saindo ao punto débil, leva forzados 2-7 metros e agora este gol está xerando aí problemas ao Balonmán Porriño. A Uxía, que se non lembro mal, creo que é infantil de primeiro ano todavía. Aí está Noa, escapou o balón, dominaba aí ou trataba de dominala Soliño. Ven Candela buscando a penetración, vai a forzar Candela aos 7 metros. E vai ser Noa Montero quen se dirixa. Non, Daniela finalmente. E a parada de Aitana
A terceira parada de Aitana. O primeiro de penalti. Ataque para Tecnosat, balón en Cangas. Celia iniciando en bote, o cruce para Uxía, que ven esa man agora de novo Montero. E o colexiado que lle tocou no pé despois. Uxía, agora sí novamente salindo cara fora. Gol de Uxía. Unha mágoa, aí non está estando o Porriño moi acertado, está indo ben a disposición dese bote, pero con mala sorte que sempre acaba dando un pé, acaba collendo ese reseite, unha xogadora do Cangas, non acaban de estar acertadas. Pois novo ataque estático para o equipo de Cangas. Noa sacando aí a Candela. Vai a quedar o balón a Balomán Porriño. Daniela dende o lado dereito, tiraba aí o balón a súa pivote, non colleu o balón Olaya. Perda de balón do equipo de Inés Fernández. Ven en bote, que ben se anticipou agora Daniela. Agora sí, vai Daniela na contra. Daniela, o gol de Daniela. Séptimo gol de Daniela e o Balomán Cangas sin tempo que perder. Ven Uxía en bote, que ben se lle anticipou outra vez. Cada vez que está botando Uxía, están se lle tirando en riba. Ven Noa Montero, paradón espectacular de Aitana. Vaya paradón de Aitana, evitando que o Porriño pudiese poñerse por diante no electrónico. Derradeiro minuto deste primeiro acto. Aí vai Carla Melón dende o lado dereito, por enriba do arco. Lástima aí esa acción de Carla, porque sí que se generara espacio moi libre para ela. Paran os colexiados o tempo para recuperar ese balón que se perdeu por detrás da rede. Vai a ser o que probablemente sexa o derradeiro ataque posicional do Balomán Porriño deste primeiro acto. Noa con Daniela, a outra Daniela do equipo de Porriño, e aí Olaya sacando petróleo, sacando un penalti. Sí, ese contacto no brazo de lanzamento chega tarde e acaba forzando 7 metros. Vai Daniela Fernández conseguindo outro gol. Daniela, oitavo gol para ela. Ven o ataque do Balomán Cangas, 15 segundiños. Celia, Uxía pedindo balón outra vez, que rouba o balón a Uxía. Nese bote vai Noa querendo correr, balón para Candela. Queda ya a Daniela, quedan 3 segundos. Daniela Fernández estánlle pedindo que tire, estaba se aproximando a ter mellor espacio, pero rematouse o tempo nun partido, a Miki, que está sendo vibrante ao 100% en defensa e en ataque nos dous equipos, Pois sí, a verdade un pouquiño na liña de esos partidos anteriores, partidos nos que ganaba de 1 o Balomán Cangas en casa, de 3 o Balomán Porriño ali no Municipal de Porriño. Un partido que ao final, creo que a diferenza agora mesmo nestes 2 minutos estaba sendo pois ese traballo defensivo das xogadoras do Porriño, sendo capaces de roubar numerosos balóns, que a pesar dos erros que houve en contraataque, souperon aproveitalo, foron quen de aproveitalo, iban, recordamos, 2 e incluso chegaron aí 3 abaixo. Están agora con unha pequena ventaxe, non, ao descanso. Pois recordamos o descanso, ese 8-9 a prol do Balomán Porriño. Nos imos a tomar uns minutiños de descanso e volvemos nos intres. Ata agora.
that we've all had enough. Keeps you up at night, yeah. Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. Yeah, I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong. You got me like, oh yeah, I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong. I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong. You got me like, oh yeah, I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong. Bueno, hola a todos, estou aquí no descanso deste emocionante partido. Bueno, estou aquí con Elena Estévez, actual seleccionadora infantil femenina e responsable de área técnica femenina tamén. Elena, tesnos que contar un pouquiño como se leva esta tensión, este estal de xogar unha Final Four. Ti que coñeces esta categoría? A ver, eu penso que para estas nenas o importante xa estar aquí, o que teñen que facer hoxe é disfrutar, pero tamén penso que está en xogo unha praza, entón a estas edades ás veces os nervios afectan un pouquiño, pero que deberían estar disfrutando destes 2 días de competición. Sabemos que tamén nestas categorías é moi importante o traballo en equipo, demais é que eu teño unha curiosidade que como fomentas ti ese traballo, esta axuda, esta importancia do equipo entre xogadoras de diferentes equipos que compiten durante todo o ano? A nivel selección é un pouco máis difícil porque evidentemente non están traballando todos os días xuntas, pero bueno,
hai que pensar que a selección nos a facemos un pouco máis por necesidades do equipo, por postos específicos, e logo unha vez que o temos, a partir de aí é cando nos empezamos a traballar esa conxunción e o máis importante, nestas edades se formar un equipo unido e que son en equipo, porque é a maneira de tirar delas para arriba e que se sintan que todas son importantes, e penso que un pouco foi por aí o éxito deste ano. Ademais, iso tamén sirve, como imos dicir entre comillas, unha especie de captación de cara á seguinte xeración da selección. Bueno, vendo o partidazo que se está formando, vendo que fostedes subcampeonas de España, ni máis ni menos, como vemos o futuro do balonmán feminino? Pois eu penso que tanto femenino como masculino, dende fai 2 anos estamos traballando xa un pouquiño desde máis abaixo, estamos facendo xa xornadas de observación a partir da Levins, entón temos xa un pouquiño algo ganado. Sí que o ano pasado, por estas alturas, a selección infantil estaba un pouquiño máis no aire, e este ano sí que hai algo perfilado xa, pero falta todavía moito e depende delas, do que fagan de aquí a temporada que ven, para que poidan, porque cabida teñen todas, pero claro, moitísimo traballo que nos queda por diante, e nada máis. É iso, Leno, que ti dis, hai que traballar, porque calquera pode estar nunha selección, pero non todo o mundo pode ir a un campeonato de España. Entón, nada, deixamos que sigades disfrutando todos deste tremendo partido, e nada, vemos nesta segunda parte. Falaba aí Elena dese bo balance, non, do CESA deste ano, e o ben que o está facendo agora a Federación, aí sí que o quero salientar eu tamén, con esas jornadas de observación que xa están facendo dende pequenos, que indicaba, non, dende alevins, xa incluso me aventuro, incluso dende fai 2 anos, incluso con benxamíns de terceiro ano xa se está facendo, e ao final non é máis que perdón, labrar un pouquiño campo xa para o futuro, sí, non? Ir coñecendo un pouquiño eses nenos e nenas que veñen por debaixo, que veñen iniciándose no balonmán, que, bueno, pois podan ter unha progresión interesante de cara ao futuro do balonmán galego. Un balonmán galego que estamos mirando que sigue tendo moito futuro, e que esperemos que, bueno, todas estas Final Four, que tamén me dicía Pitu a mañán, non? Estas Final Four tamén son un aliciente ou unha preparación para eses sectores, porque durante 2 días estás competindo con equipos de niveles máis altos que te permiten, bueno, pois chegar a eses sectores nas mellores condicións. Pois hasta o inicio deste segundo acto sigue Celia aí no centro, Uxía que quere recibir outro erro novamente do Cangas, que xa son 5 as pérdidas de balón do balonmán Cangas, moitas delas no último treito desa primeira parte. Sí, balón agora para Porriño, para intentar poñerse 2 arriba, empezar a sacar unha, bueno, pues intentar sacar unha pequena renda no marcador. Trataba de penetrar aí Daniela Rodríguez. Temos ahora no campo as dúas Danielas, Daniela Rodríguez, Daniela Fernández, que ben chega aí o balón cara a esquina, pelexando moi ben aí Julia no lado dereito. Pasos agora de Noa. Pasos, sí, de Noa Montero. E o balón aí para o balonmán Cangas novamente. Celia xogando coa súa compañeira, con Elena no lado dereito, con Uxía no lado esquerdo. Celia, pasos. Ven agora ese medio impar que fixo avanzado, esa picada que lle suelen chamar. Noa Montero buscando a penetración aí, topouse con Aitana, pero estaba a xogar xa invalidada por un golpe franco. Sí, boa xoga agora de Susana Soliño. Veremos que plantexan este ataque o balonmán Porriño. Vai Daniela,
Balón cara Olaya, no pivote, venga defensa de Uxía. Ahí va Daniela Fernández. Recibiendo. Balón cara esquina, Daniela, escupa el balón. Recibe a otro Daniela. En Daniela Fernández, balón cara esquina. Vais a traernos lanzamento, non atopou o arco aí. O lanzamento de Julia Maceira. Ocasión de novo para o Tecnosat Balomán Cangas para igualar. Terceira tentativa para poñer a igualdade no marcador. 8-9, recordamos. Celia, pasos outra vez. Se ha avanzado que está poniendo un poquinho en problemas ao Balomán Cangas. Ven Daniela, zafándose de Uxía. E que o colexiado que hai golpe franco, que lle quitaron o balón da man cando xa o tiña dominado. E ataque de novo para Balomán Porriño. Daniela Fernández con Rodríguez. Noa, balón para Daniela Rodríguez. Quería buscar a penetración y ahí falta de Uxía. Noa con Daniela nuevamente buscando a penetración, habilitando ahí a Olaya. Uxía aplicando ya grapa nuevamente. Non lle permite que se xire baixo ningún concepto, Muy difícil loitar con una jugadora como Uxía ahí, de espaldas a la portería. Pero tenta ahora Balomán Porriño. Echa o balón a la esquina. Falta en ataque, si no falta en ataque en ese bloqueo. Sí, falta en ataque do Balomán Porriño. Pois outro ataque estragado por parte das de Leuriñas. Vai a poñer calma Celia, indica a súa compañeira que proceda a su extremo derecho a desplazarse cara a línea de 6 metros. Elena, balón para Celia. Por roubo agora de Daniela. Outro roubo de Daniela, poñendo a directa a Daniela. Daniela na contra. Daniela conseguindo gol. Noveno gol de Daniela. 4 en contraataque. Uxía o lanzamento a parada de Noa. Quedou o balón a Elena. Quere continuar ataque aí o Balomán Cangas. Golpe franco, reanudar a Balomán Cangas. Atacando Elena, apoyándose en el seu extremo, quedándose sin apoyo. Al lado derecho, Celia buscando a penetración, que venga a penetración de Celia, gol de Celia. Agora aí a penetración de Celia Jiménez, conseguindo o seu segundo gol. 9-10. Atacando de novo o equipo que xoga de vermello. Noa con Daniela, xogando para Daniela Rodríguez, apoyándose en Candela. Ahí Daniela nuevamente, balón a Candela no extremo de lanzamiento. Pide un apoyo ahí Candela, recibe, pero vai a ser balón para o Balomán Cangas. Máis cambios no equipo de Laura Madaleno. Volta Nerea a pista para xogar ahora dentro do centro. Nerea, Uxía, Elena, a primeira liña do Tecnosat Balomán Cangas. Buscaba e habilitar a Soliño na liña de 6 metros. Candela con Olaya. Estaba Daniela pedindo balón, pero non quiso arriscalo Olaya. Noa, balón para Julia aí no extremo. Sí, suba agora o contraataque con Balomán Cangas, por mediación de Uxía. Uxía por el lado de fuera. Que es fuerte en esa presentación, muy bien Uxía. Terceiro gol de Uxía. 10-10. No electrónico, nuevamente a igualdade. Aquí en Tarrío. Ataque posicional de nuevo para Balomán Porriño. Daniela, Noa, Daniela. La primera línea, recibiendo a Daniela Fernández, queriendo zafarse de Uxía, recibiendo a Noa Montero muy atrás. Va ahí Daniela Rodríguez buscando lanzamiento. Daniela, va a haber falta en esa defensa de Elena en ayuda de Soliño. Sí, vemos ahora a Daniela Olaya. Ya tiene ese amago de pantalla. Consigue domar ahí o balón Candela en bote. Otra falta que consigue sacar o ataque do Balomán Porriño. Y aviso de pasivo. Ven Daniela Rodríguez buscando un contra un. Balón para Candela. Van a ter que atrever ao lanzamento. No, a balón para Candela. Escapa sello balón o Balomán Porriño.
Nova perda de balón. Novo balón para Cangas. Balón para poñerse un arriba. Desde comeza a ruxir outra vez a marea. Suben os decibelios aquí en Tarrío. Novamente Uxía cara fora. E o gol de Uxía, que sempre que sae cara ao lado débil consigue as superioridades ou os éxitos do ataque do Balomán Cangas. Pide tempo morto a adestradora Inés Fernández do Balomán Porriño. Imos a escoitala. ¿Se me han quitado las ganas ya o qué? Vamos andando, tía, vamos de espalda. Vamos a espabilar, que vamos a tirar el partido. Estamos dentro del partido y ahora ya hemos bajado los brazos. Tía, faltan 19 minutos. Vamos a reventar, por favor. Vamos a jugar. Noa, lateral. Lía, sal de centro. Pese. Tienes que estar. Si no estás, se te sienta. Pero tienes que estar. No puede ser. Se nota que no está porque están buscando todo el rato en la lateral, tía. Y voy de espalda y no miro. No te desquicies. Tranquila, no te desquicies, tía. Pese. Extremo derecho. Sigue Julia. Sigue Olaya. Y vuelve Siana. ¿Vale o no vale? Defiende tú arriba, está abajo, no a lateral, Pese lateral y Julia así, tal cual, ¿vale? Vamos, tía, va. Pois aí o tempo morto para mover un poquinho as fichas do tabuleiro do Balomán Porriño. Vemos que volta a pista Xiana ali no extremo esquerdo. E aquí salta no centro ahora Elía. Lía no centro, Daniela no lado esquerdo, Noa no lado dereito. Noa e Daniela que son prácticamente as fixas na primeira línea e que se van rotando entre elas. Ven Lía, balón para Daniela con espacio buscando esa finta de brazo. Quería habilitarse para Olaya, non conseguiu. Vai Noa Montero, balón cara Julia aí no extremo. Novo golpe franco. Olaya poniendo balón en movimento con Noa. Buscaba así un desdoble aí Daniela. Onde conseguiu conectar o pase. Momentos de boa defensa agora do Tecnosat Balomán Cangas. Pedindo xa o pasivo a Parroquia Canguesa. Aí está, man arriba. Noa Montero, balón para Daniela que vai a ter que buscar a opción de engatillar. Aí vai Daniela, por enriba do arco, pero saca 7 metros. Ese contacto no aire de Daniela coa defensa. Pues vai novamente Daniela a línea de 7 metros. Primeiro amago, lanzamento e o gol de Daniela Fernández. 10º gol xa desde Daniela, un de Xiana. Así está capitalizado o ataque do Balomán Porriño. Uxía buscando cara adentro, escapou o balón, pero petou o balón no pé. Aí a Olaya, cando xa se estaba quedando soliño. Uxía cara fora, hoy outra vez escapase o balón. Non sei se será cuestión de revisar a expresión do balón, pero dificultades aí para Uxía. Hai que ver Daniela como se anticipou. Ven Daniela na contra e o gol de Daniela Fernández. Daniela que non falla aí, non perdoa nesas situacións. 5 goles de contraataque xa de Daniela, dos 11 que leva convertidos. E aparte goles de contraataque de yo me lo guiso, yo me lo como. Por diante de novo Balomán Porriño de un. Camiñando cara ao minuto de este segundo acto. Elena, balón cara a extremo, vais a atrever no lanzamento. Dio colexiado que non hai nada, non atopa arco. Ese lanzamento da xogadora de Cangas. E vai a haber posesión para Porriño para tratar de irse 2 goles arriba. Lía dende o centro novamente con Noa Montero. Defensa 5-1 do equipo de Laura Madaleno. Noa buscaba Olaya. Hoy arriscado ese balón, outra perda de balón do... Sí, un pouco de precipitación agora por parte de Noa. Le dá a oportunidade de correr ao Cangas. Veremos, xa se frena. Xogarán agora en ataque estático. Atacando de novo o equipo de Cangas. Nerea buscando a Soliño que ven, girou aí.
que ben se xirou, como conseguiu a posición Soliño. Sí, 7 metros de defensa interior aí. Ven por parte agora de Nerea, xirándose aí no pivote. Vai Nerea, parada de Noa. A parada de Noa Álvarez, deixando o marcador do Cangas como estaba. Outro roubo de Daniela Fernández. Ben Daniela poñendo a directa, ben Daniela na contra. Daniela, o gol de Daniela Fernández. Pois 12º gol para Daniela Fernández. Pon 11-13, xa 2 arriba Porriño. Veremos se quen de cambiar o Balonmán Cangas de cambiar un pouquiño a dinámica do encontro. 11-13, superados ao minuto 35 deste partido. Ven a defensa afinando ahora pouquiño máis o Balonmán Porriño. Uxío escápase o balón a Uxía. Outra perda do Balonmán Cangas. Perda agora perda do Balonmán Porriño. Unha pena, escapouse aí o balón a Noa. Esa saída de contraataque. Poderá ter balón o Balonmán Cangas. Pois oportunidade do Cangas para restar un goliño menos esa diferencia que está tendo agora o Balonmán Porriño, sí, que por sensación se está sendo moito mellor agora mismo que o Balonmán Cangas. Sí, sobre todo a nivel defensivo, está conseguindo recuperar numerosos balóns, a ver se capaz de aproveitar eso o Porriño. Celia que ven o cambio de dirección, a parada de Noa, queda o balón igualmente a Nerea, e o erro no lanzamento de Nerea. Pois balón para máis 3 para Porriño. Pois estáse poñendo o partido ben bonito. Ataque de Porriño para poñerse 2 arriba. 12 minutos deste segundo acto. Imos a chegar xa na costa baixo desta segunda semifinal. Daniela iniciando ataque en bote. Daniela buscándose un control con Nerea, habilitando balón a Candela. Non atopa Arco. Perdón, Xiana era quen estaba no extremo. Robo ahora Xiana nese lanzamento. A Xiana que leva un de 6. Sí, non está moi acertada hoxe Xiana. E tendo ocasións claras, porque non son, salvo esta quizás un poquinho máis forzada. As demais foron boas accións. Que ven o 2 para 2, Soliño recibindo na línea sola, que ben lle habilitou Celia. Soliño, o gol de Susana Soliño, terceiro gol para pivote de Cangas. 12-13 no electrónico, con pausa o Balonmán Porriño neste ataque. Incorpórase xa Noa despois de recibir as instruccións da súa adestradora. Daniela con espacio, o cambio de dirección de Daniela sobre Nerea. Que ben fai ese cambio de dirección no bote, ensinando o bote cara a un lado, levando o corpo xa cara a outro para equilibrarse na salida. Sí, sae con moita forza aí, está sacando moitas cousas positivas desa situación. Daniela, balón para Julia. Aí está o gol de Julia, agora sí. O primeiro gol de Julia, bo lanzamento agora no extremo dereito. Ese primeiro pau que deixaba a porteira. Pongo 12-14. 12-14, vai medrando un pouquiño máis, vai se facendo un pouquiño máis grande o equipo de Porriño. Casi consigue a Daniela Fernández roubar o balón. O desequilibrio está gañado xa para o Cangas, que le o balón cada lado esquerdo. Uxía vai a sacar Petróleo un gol. 2 minutos nese agarrón de Noa. Moi boa acción de Uxía agora, saindo ao punto forte, sai con moita forza e acaba forzando esta exclusión. Pois iniciando o ataque o Balonmán Porriño. Salta a pista agora Lisbeth. O lanzamento, o gol de Xiana. Para poñer o 13-15, falta aí un gol no equipo do Tecnosat Cangas. Son 13-15. Cando camiñamos cara ao minuto 15. Aí está Uxía con espacio, Uxía no lanzamento, gol de Uxía Sotelo. O sexto gol. 14-15. Agora sí xa está cuadrado o marcador. Mais un para Balonmán Porriño. A inferioridade, recordamos, no equipo vermello. Que vaya 10 minutiños que nos quedan de partido. Sí, quedalle todavía un minutiño para recuperar o Balonmán Porriño.
Daniela Fernández queriendo percutir, salía ben de esa defensa, pero dimos colexiados que rematara o ciclo de pasos. Daniela poniendo balón en movimiento para Lisbeth, buscando un contra un. Lisbeth que ven. ¡Qué parada! ¡Vaya parada! Uy, que hizo ese Sí, parece que se fai dano ao xogador do Porriño. Sí, en la sola na caída. Uy, esas lesións de un solo son as peores, eh. Boa parada aí de Aitana en ese un contra hacia coa porteira. Saleu victoriosa aí a porteira de Cangas. Vemos aí como se van movendo novas xogadoras no equipo de Inés. Sí, aproveita agora os entrenadores de Balmán Cangas este varón para dar unhas instruccións, intentando cambiar un poquinho o curso do encontro. Vemos aí a repetición, ese amago de pase de Lisbeth, que ben sale cara fora. E aí... Ui, na caída. Ui, sí. Trabouse aí a rodilla na caída. Frenase ao caer, parece que sí, que se queda enganchada. Vamos a ver si se levanta ela sola ou si precisa axuda, porque moitas veces ese é o primeiro síntoma de que as cousas estén todos no seu sitio. E desexando que tanto a xogadora do Porriño como antes do Cangas que se recuperen, que sea solo un susto, non? Que non queremos que ao final ninguén se haya mancado de aquí, son cousas que forman parte do deporte, pero preferimos que todos teñamos que salir de aquí gañando ou aprendendo enteiros, non? Sí, exactamente. Salir enteiros, sexa como sexa, pero enteiros. Movimento no equipo de Laura Madaleno. Salta Lola a pista no pivote. Uxía o cruce con Celia, buscando balón aí na esquina. Celia nuevamente con Uxía, queriendo zafarse. Uxía con potencia, con forza. Ese lanzamento que acaba sendo detido polo colexiado en golpe franco. Sí, Uxía que emparezan agora un poquinho con Daniela, entendo que para buscar igualar un poquinho a forza desta xogadora, que non acaba gañando nesa situación de un contra un. A ver se é quen de freala. Ben Celia con Uxía, con espacio, zafándose do seu marcador. O gol de Uxía sacando ese látego, conseguindo o seu séptimo gol. E recupera agora a excluída Sao Balomán Porriño. Está en igualdade. 15-15. Daniela Fernández habilitando ya línea de paselía. Vaya otra Daniela Rodríguez recibiendo Olaya. Xírase, vio colexiado que non, que golpe franco. E ven Daniela, quería buscar aí a Olaya. Ven a defensa agora de Lola. Aí no centro, Lía en bote, busca unha liña de pase. Daniela Rodríguez buscaba o pase cara a Olaya. Finalmente acabou co ciclo de pasos. E o balón para Balbán Cangas. Celia con Nerea. Celia nuevamente. Nerea no lado dereito. Celia ordenando a súa pivote para que se sitúe. Sara con Celia buscando a penetración. Ven aí a defensa de Daniela. E vai a poñer o balón novamente en movimento. Ven Nerea cambiando a dirección. Ven a defensa ahora de Olaya. Buscaba sin parse a Daniela, pero estaba a xogada invalidada. Ben Celia con Nerea. Uxía y aviso de pasivo. Uxía cambiando ritmo, poniendo potencia. Repito, cada vez que vaya o balón o Chan non lle dá forza suficiente para que suba ese balón Uxía. Uxía buscaba ahora un lanzamento, ben trabado ahora por Daniela. Sigue o aviso de pasivo. Pide 3 metros o colexiado, máis o ataque de Cangas. O erro no lanzamento de Uxía. Pedían dende a banco de Cangas que hubiera un punteo da defensa. Non apreciaron así os colexiados. Sí, de novo atacará Balomán Porriño para volver a poñerse por encima do marcador cando restan solamente 7 minutos. Saltan agora a pista no extremo esquerdo
de Balonmán Porriño. Ahí un lanzamento de Daniela Rodríguez, topouse con Aitana. Sexta parada da porteira de Cangas. Atacando de nuevo Tecnosat, pero quen solicita o tempo morto é Laura Madaleno, adestradora do Tecnosat Balonmán Cangas, a quen vamos a escoitar agora mesmo. En defensa, cuando el balón está aquí y vienen, tienes que estar más activa, te está recibiendo la pivote todo el rato. No me vale que la grabes por detrás, métete por delante a robar ese pase y que Inés, ¿quién está aquí ahora? Inés, ¿no? Métele para aquí, ¿sí? Y en ataque. Vamos a soltar el balón, por favor. Ataco y suelto, ¿sí? Mandad lo que queráis, donde queráis, pero ataco y suelto. Atentas si hacen los impares, pero atacad a portería fuerte. Te viene el balón de aquí jugado, te llega a ti y la quieres ganar hacia el otro lado. No le cambiéis la dirección al balón. Si el balón viene de allí, siento hacia el lado de donde viene el balón, ¿sí? Para darle bien la continuidad, y si necesitamos cambiar de dirección, metemos un cruce lo que haga falta. Vamos a soltar un poco el balón. Venga, va. Estamos en partido. Y Laura incidindo lleno tema da defensa adiantada ao pivote, evitando que poida recibir, porque en algunha destas pode recibir e forzar un penalti. E sobre todo a fluidez que lle está faltando a esa alegría do ataque de Cangas. Sí, estos son ataques de Cangas que estaban un poquinho máis atascadas. A ver se son quen agora de ciclar o balón, ese era algún problema máis ao Balonmán Porriño. Ben Celia, poniendo ya directa a Celia, ven ese ataque, o erro no lanzamento de Celia. Que pena, foron unha moi boa acción. A pena ese erro que impide que o Cangas se poña por encima do marcador. De novo balón para o Balonmán Porriño. 15 iguales. Quedan 6 minutiños para chegar ao desenlace desta primeira semifinal. Daniela Rodríguez, balón para Olaya, outra vez recibindo sobre o que incidía Laura Madaleno. De que non recibira, volveu a recibir, pero a perda de balón agora é do Balonmán Porriño. Sí, vemos agora o Balonmán Porriño cambiando de defensa, plantexando unha 3-3 nun bloque algo máis baixo. Uxía, Celia, dende o centro, balón para Uxía, cambiando cara fora, balón ao extremo. ¡Ah, parada de Noa! Parada de Noa Álvarez. Están sobre todo con Uxía indo a picar moito, a ver si en algún momento esa recepción e o querer buscar o contacto. ¡Que ben Daniela! ¡Que ben Daniela Fernández! 13º gol, o que dicía, picándolle moito para facer incurrir a Uxía en bote, porque a maior parte das veces xa inicia ela en bote, acaba collendo balón e para picarlle uns pasos. Sara, balón cara a Nerea, que ben habilitada dende o lado dereito, gol de Nerea. O terceiro gol de Nerea. El campo 16 iguales no electrónico. Pues está sendo un partido vibrante, como xa auguraban as dúas adestradoras, Miki. Sí, tal como elas dicían, está a ser un partido moi igualado, con alternativas tanto para un como para outro equipo. Veremos, quedan agora 4 minutos, que é capaz de levarse un poquinho en contro. Esta boa acción agora, moi boa acción agora. Que ven un contra un de Daniela Fernández, 14 goles. Uxía, o Cangas querendo darlle un pouquiño de velocidade ao partido. Celia con Uxía, defendida por Daniela Fernández. Outra vez ese cambio de Uxía e invasión de área da xogadora que se desdoblaba dende o extremo. A invasión de área de Erika. Sí, unha mágoa, iba agora Uxía completamente sola, a ir a ben a ese punto débil. Era unha acción favorable para elas, para empatar o encontro e poñer a igualdade no marcador. Pois lía Daniela atacando ao Balonmán Porriño con Noa. Daniela pidiendo un poquinho de calma, 2 dedos arriba na man esquerda para iniciar un novo ataque. Lía con Daniela. Pide Noa que saia a extremo para iniciar esa permuta e o ataque, balón cara ao extremo. Parada de Aitana. E o rexeita quen lle cae a Dani Gol. A quen iba a ser, senón? 15 goles de Dani Gol.
máis 2 para Porriño cando quedan pouquiño máis de 3 minutos. Acariñándose a ese pase final, ven Celia. Boa acción de Celia, bo gol do Balomán Cangas, rapidísima esa acción para poñer patas arriba novamente esta semi. 17-11, sí, 17. Ainda que vexades un 11, son 17 os goles que leva co Balomán Cangas. Daniela Fernández xogando con Noa, vai a buscar novamente esa acción de un contra un con Nerea e vai a ser balón para Balomán Cangas. Pues balón importante, ¿no? Un balón para empatar o encontro, cando queda un pouquiño máis de 2 Uxía minutos. querendo salirse, balón por arriba, dio colexiado que hai golpe franco. Pedían dende a bancada da parroquia de Porriño pasos nesa acción de Uxía. E vai a recibir novamente ben Uxía, cambiando a velocidade de outra man que lle bota Daniela este balón, pero di que estaba o balón agarrado e golpe franco. Uxía con Celia, balón para Nerea, caen os segundos. Vai Ótimo gol de Nerea, Nerea. que ben, vaya paradón, en que momento a parada de Noa Álvarez. Novena parada da porteira de Porriño. Ven Daniela poñendo a directa, Dani Gol, escapa lle balón, vai a ser na acción de Uxía. Daniela pedía yo balón, Noa, Daniela dicíndolle vamos a tomarlo con calma e vamos a asegurar unha boa opción novamente. 2 dedos arriba na man de Daniela. Pedíalle calma Daniela a súa compañeira Noa para iniciar o ataque. Lía con Noa e aviso de pasivo. Sí. Pide a Daniela, recibiendo en bote, balón para Olaya, vai a xirar Olaya, aí está pelexando con Uxía, vai a haber golpe franco. Pedían dende o banco de Porriño un posible penalti nesa acción. E o derradeiro pase, xa está collendo a carrería Daniela para recibir. Vais a levantar Dani Gol. O balón que se lle escapa. E noticias que Daniela R. 17-18, derradeiro minuto. Un abaixo o Tecnosat Balomán Cangas que ten balón para poder empatar o partido e poñerlle máis tensión. Cardiólogos preparados aquí en Culleredo. Uxía buscando lanzamento a parada de Noa, queda yo reseite o Cangas, o gol de Lola. Empata agora o Balomán Cangas. 40 segundos no marcador. 40 segundiños, vai a pedir o tempo morto a adestradora de Porriño, xa está preparada na mesa, deixando correr os segundos para evitar unha posible incursión en pasivo e que lle poida cortar o ataque. Pois mira, van a quedar 28 segundos a Inés Fernández, adestradora de Porriño, que imos a escoitar agora mesmo. Chicas, escucharme. Pese, colócate aquí. Noa. Sale Chicho. Quédate, Lía, ¿vale? Hacemos la una, Olaya. Hacemos el 1, ¿vale? Para que venga PS fuerte aquí. Dale una vuelta al balón. Son 30 segundos, tía. El empate nos lleva a prórroga, nos vale. El 1 te saca Noa y tú lo único que tienes que hacer es venir aquí y pasar a Chicho. Chicho ataca un pelín y tú vienes fuerte aquí, tía. Aguantar el balón. Gol o no gol, tía, tenemos que defender. Es muy importante que como mínimo saquemos el empate, ¿vale? En el momento que lanzar, por eso, darle otra vuelta más hasta que levante pasivo y jugamos el 1, ¿vale? Vamos a jugar el 1, no hagamos la guerra por nuestra cuenta. Hacemos lo que está marcado. Y luego en defensa, arriba, ¿vale? Que no lance. Pois vamos a ver esa xogada de pizarra que lle indicaba a Inés. Con esa 1 hai caras de nerviosismo, no, Porriño? Sí, normal, tienen agora ataque para poder levarse esta primeira semifinal. A semana pasada a situación foi a mesma, 30 segundos, tempo morto, partido igualado e conseguiron no derradeiro ataque forzar un penalti que lles levou a vitoria. Aí vai Daniela, penalti. Pois están calcando la semana pasada, Hai tempo, a semana pasada foi a tempo parado. Ahora todavía lle van a quedar seguramente 8 segundos ou menos a Balomán Cangas. E vai Daniela.
Pausa Aitana, vai Daniela, o gol de Daniela, pide o tempo morto xa o Balonmán Cangas, van a quedar 5 segundos o Balonmán Cangas, o equipo de Laura Madaleno, e as facianas de nerviosismo, de emoción que se están mirando aquí en Tarrío son terribles, vamos a escritar a Laura. Hay que sacar rápido y atacar. Hay que sacar rápido y atacar, ¿sí? Vale. Lo primero, calma, ¿eh? Si vamos a llorar, que sea después. Bien, si salen en 3-3, Sara, tienes que aparecer a jugar por aquí, ¿sí? Saca Celia, balón a Uxía, intentas atacar. Si ves que no puedes, vamos a intentar buscar este pase aquí a Sara, ¿sí? No hay mucho tiempo, tiene que ser rápido, ¿sí? De hecho, Sara, por aquí. Erika, te pones aquí. Sara, tú te vas a poner aquí. Sí, ya apareces aquí. Pois balón o bombardeio, Uxía. E de aí Sara a correr a esquina ou a línea para tratar de gañala. Son 5 segundos, é moito tempo desde que se move o balón. Aí está, recibindo xa Uxía, poñendo a directa. Uxía buscando pase cara a línea e remata aquí o partido. E o Balonmán Porriño, sufrindo novamente, consigue outra victoria, cólase na final de mañán. Vaya partidazo, Miki. Vaya partidazo que acabamos de vivir. A verdade é que non decepcionou, un partido con alternativas para os dous conxuntos e que ao final, ao igual que pasaba a semana pasada, se leva o Balonmán Porriño nunha última acción, nun 7 metros, que acaba decidindo un encontro. Pois moitísima emoción, os nervios a flor de piel e as vaguas que estamos mirando dunha de outra parte. As de emoción, repito, porque son vaguas de emoción por parte das dúas escuadras. Tocoulle desta vez aprender o Balonmán Cangas, que se lle escapou por nada, por un chisquiño, ese pase a final de mañán. E as vaguas de alegría do Balonmán Porriño, que como están celebrando, porque fai 15 días, mira, quédame coa imaxe das dúas rapazas con xeo na rodilla, as dúas abrazadas, as dúas chorando. A parte bonita e a parte menos bonita do deporte, Miki. Sí, un pouquiño que ningún queremos vivir, pero ao final forma un pouquiño parte desto. Sí, ese sabor doce, ese sabor amargo que ten sempre o deporte. Repetimos, aquí ninguén perde, sempre toca gañar ou aprender. Neste caso aprende a escuadra do Morrazo, que de verdade, dende aquí, aplauso para elas, porque en ningún momento se renderon, que nos brindaron un espectáculo maravilloso. Noraboa ao Balonmán Porriño por ese pase a final de mañán. Pelexarán por ese pasaporte a un campeonato de España. Eu ainda o comentaba a semana pasada, o feito curioso, non? Que pode ser que o que se vai a dar, vai a xogar unha final para gañar para un pase a un campeonato de España, a séptima clasificada. Sí, a verdade é que mañana ao dar 4 prazas dalle oportunidade a moitos máis equipos de participar nese sector nacional, e fala tamén pois da igualdade que houbo nesta Liga Ouro este ano, na categoría infantil femenina, donde ata a última xornada prácticamente calquera dos equipos podía meterse nesta Final Four. Pois mira, todos os que se meteron e as que están, as vaguas das rapazas de Cangas, que o tiveron, que o acariciaron, que o tocaron incluso, pero que finalmente se lles escapou. Estou mirando, mira, a probe de candela do Balonmán Porriño, que non ten consuelo, pero é da emoción deses nervios contidos durante todo o partido, dun partido que foi de verdad increíble. Katia, vas a ter un problemón. Non quixera estar na túa pel para coller a ninguén agora, porque a que poidas coller ou rompe a chorar ou empeza a bailar, unha das dúas, Eu non sei cal das dúas emocións, cal das dúas actuacións van a ter, pero estamos vendo aí as repeticións. Aí temos, mira, a rapaza mancada
do Balonmán Cangas, a que lle desexamos que de verdade que non sexa nada, que sexa un simple susto, pero ese xesto da rodilla na repetición que miramos non augura o mellor, Miki? Non, a verdade, tanto o do Balonmán Cangas como do Balonmán Porriño, que se lesionaba nesa primeira parte, desexamos a mellor da sorte, esperamos que non sexa nada, a ver se poden estar pronto de novo nas pistas. Sí, o mellor dos desexos. E recordade, ahora despois de vivir unha semifinal trepidante, recordamos que ás 7 da tarde, dentro dun ratiño, viviremos a segunda das semifinais entre o Nordata Siria e o SAR Roda Vigo. Un partido que, ao igual que anterior, vai a ser igualadísimo ata o final, porque a Liga Euro este ano foi moi igualada con todos. Pois mira, Katia xa ten protagonista, ten a Dani Gol. Dani, Katia, a ver con que te sale Dani, si sale bailando ou empeza a chorar da emoción contida que ten aí dentro. Dote paso, Katy. Hola a todos. Dani, teño que contar unha cousiña. Mira, sabes como te apodou Alberto no streaming? Dani Gol. Dani Gol, Alberto, por favor, recórdame cantos goles acertou Daniela hoxe. Pois mira, 16 goles e solo errou 3 lanzamentos, así que a estadística é descomunal. 16 goles, Daniela. 16 de 19 goles, Daniela. Estoy impresionante. Enhoraboa pola victoria, enhoraboa polo partidazo que te acabas de marcar, Dani, contanos. Bueno, pues al principio sabíamos que teníamos que ir con todo. Iba a ser un partido difícil, muy reñido, hasta el último minuto, y pues al final tuvimos la suerte de llevarnos la victoria. Inés, no tempo morto, dixo, aquí o empate válenos. Co empate imos a prórroga, pero se podemos marcar, marcamos. E ti dixeches, un gol máis? Que é un gol máis? Entón tiro pa diante e marco gol, verdad? Bueno, neste caso 7 metros. Sí, bueno, pues la jugada era pues que tenía el 1 en este caso y teníamos que atacar a ver si podía o penalti o gol, y pues en este caso penalti, y con la suerte de que lo pude marcar. Pois nada, Daniela, o teu equipo, como dice Alberto, está ou para chorar ou para bailar. Como sentides? Conta. Pues moi contentas, porque ademais este é o noso primeiro ano na Final Four, pues moi contentas, moi felices de poder estar aquí. Pois nada, Daniela, de novo, noraboa a ti, ao equipo. E bueno, mira, vouche dar aquí o favoritismo un poquinho de que lle digas algo ás túas compañeiras. Pues que sois las mejores y que enhorabuena, la mejor afición. Pois nada, despedímonos aquí e vémonos agora nesta segunda semifinal infantil femenina. Vémonos.